Do 7 a 11 de abril de 2024, un grupo de docentes da comarca de Ferrolterra participamos nun fluxo de mobilidades a Vilna, capital de Lituania. Este fluxo foi organizado polo CFR de Ferrol, no marco da acreditación escolar Erasmus Plus KA 120-SCH, baixo a temática Digital Transformation of Education in Lithuania. A función deste podcast é darlle difusión á nosa experiencia como participantes desta actividade. Ola, son Luis do Pico. Son mestre de inglés no CEIR Crucero de Canido. Estou acompañado por Sandra López García, tamén mestre de inglés no CRA de Valdoviña. Que tal, Sandra? Moi ben, Luis, encantada de poder vivir esta experiencia Erasmus Plus e agora compartirá deste xeito contigo. Tanto Sandra como a min fomos invitados a participar nesta formación promovida polo Centro de Formación e Recursos de Ferrol. Para que non o saiba, un Centro de Formación e Recursos, ou CFR, é un organismo público dependente da Consellería de Cultura, Educación e Universidade, adicado principalmente á formación do profesorado. Sandra, ti cantos CFR fixeches algún curso? Pois eu son bastante novata neste tema, só levo 4 anos traballando en coles, así que só coñezo o CFR de Ferrol. Pero bueno, a verdade é que non hai moito marxe para facer cousas con outros porque non das atendidos todos os cursos que nos ofrecen aquí esta xente. É certo que temos unha gran oferta de cursos disponibles. Tanto. O CFR de Ferrol conta cunha acreditación Erasmus Plus. Erasmus Plus é un programa da Unión Europea que ofrece, entre outras cousas, a posibilidade de realizar mobilidades a outros países con finalidades educativas e formativas. Imagino que se alguén nos escoita falar de Erasmus Plus, pensa naquela oportunidade que tiñamos cando estudábamos a carreira universitaria de facer un curso da nosa carreira no estranxeiro. A cuestión é que agora ese programa expandiuse, por iso é Erasmus Plus. Agora este programa está aberto a todas as etapas educativas. Está aberto a etapa de infantil, de primaria, de formación profesional, de secundaria e universidade. E ademais poden participar tanto alumnado como profesorado. Ti, Sandra, aparte desta mobilidade a Vilna, participaches noutro Erasmus Plus? Non, nin nun Erasmus cando estudiei na universidade, nin en Erasmus Plus. Para mí era a primeira vez e espero que non sexa a última. Seguro que non. Eu tive unha sorte aquí na miña escola, no Crucero de Canido, cando cheguei, xa estaba organizado, xa formamos parte dun proxecto Erasmus Plus de tipo K2. Isto quere decir que estábamos vinculados a 4 centros educativos, un de Eslovenia, outro de Estonia, outro de Grecia e outro de Portugal. E gracias a este proxecto tive a oportunidade de viaxar a Grecia con 4 alumnas e 2 compañeiras máis, é dicir, en total 3 mestres. E logo tamén recibimos aquí, na miña escola, en outubro de 2022, a todos os centros participantes que tamén viñan con entre 4 e 6 alumnos. E a verdade é que foi unha experiencia moi chula. E logo tamén, ao beiro da acreditación do CFR de Ferrol, en xullo de 2023 pude ir a Limerick. Todo foron experiencias moi gratificantes e en canto me den a oportunidade de acudir a Vilna, pois non o dubidei e dixen que sí. Pois aí nesta mobilidade vamos centrar este podcast, non? Efectivamente, esta viaxe a Vilna foi a última mobilidade que fixen e na que nos imos centrar. Imos fazer un pequeno podcast, vale, que consta de 3 episodios. Cada episodio está centrado no que fixemos en cada día. Claro, como ben escoitáchedes na entrada deste podcast, eu digo que fixemos a viaxe entre o día 7 e 11 de abril. Pero claro, o día 7, domingo, viaxamos e chegamos a Lituania ás 12 da noite e o único destacable que houve nesa viaxe foi que eu quedei dormido de Frankfurt a Vilna e no avión daban as chocolatinas. Sí. Ti, Sandra, non tiveches pois, o detalle de collerme a chocolatina mentre se dormía. No, tío, é verdade. Así empezamos a viaxe. Sí, non empezamos con moi bo pé, non? E logo aparte, claro, o día 11 tamén marchamos porque a viaxe era de Santiago a Frankfurt e de Frankfurt a Vilna. A ida foi moi cómoda porque, afortunadamente, non tínhamos que facer moita escala, moito tempo de escala, pero a volta sí que foi un pouco máis complexa. máis longa, sí. Sí, un poquinho máis longa, sí. Pero bueno, estivemos no aeroporto de Frankfurt, que a verdade é que un señor aeroporto, e diso falaremos no terceiro episodio, verdade? Efectivamente. Bueno, Pois vamos falar primeiro de quenes fomos, non? Che parece? veña, vamos a falar eso, do que fixemos o luns, podemos empezar primeiro
falando de quen fomos a esta Pois, esta neste mobilidade. grupo íbamos 7 persoas. Íbamos 3 profes de secundaria, 2 delas imparten clase de física e química en institutos de As Pontes, Lucía e Elena. Despois veu Fabio tamén, que é profe de mates de matemáticas no Instituto de Mugardos. E os outros 4 somos profes de primaria. Yaisa é mestra de Educación Física no Cole de As Pontes, Puri é profe de primaria no Ponte de Xuvia e estamos ti máis eu, que somos mestres de inglés, como dixemos antes, no CEIP Cruceiro de Canido e no CRA de Valdoviño. Efectivamente, por parte do CFR, que máis foi? Pois veu o director, Manuel Losada, o secretario Miguel e a nosa asesora de linguas favorita, Lucía. Efectivamente. Bueno, pois como dixeche antes, o luns, despois da viaxe de trasnotar un pouquiño, foi un día super intenso, a verdade. Madrugamos para ir á Axencia Nacional de Educación, onde nos recibiu a nosa anfitriona Vilma, xunto co director da axencia, Aidas Aldacauskas, a ver se vai ben máis ou menos, non? E varias directoras e subdirectoras de distintos departamentos. Sí, hai que dicir que, bueno, a cuestión dos nomes, nos imos intentar dicilos tal e como sonan, pero somos conscientes de que seguro que metemos a pata. Xa pedimos perdón a toda a comunidade lituana que pode escoitar isto, non? Que non se sintan ofendidos, vale? Imos facer todo o posible. Pois todas elas faláronnos das áreas estratégicas da axencia, que son pois o desenvolvemento do currículo, a formación do profesorado, as evaluacións externas, os centros STEM, as necesidades especiais, equipamento de centros, etc. Quizás o que máis nos chamou a atención foi que o 99% do profesorado participa no que ali chaman o CPD, que é o Desarrollo Profesional Continuo, non? As prioridades deste CPD son a inclusión, a atacadas distintas materias, a educación civil, o liderazgo e a plataforma EdTech, que xa que este CPD está moi centrado na digitalización. De feito, a transformación digital en Lituania podemos dicir que está como liberada, non, por unha plataforma creada pola Axencia Nacional, que é esta EdTech. A través da cal, o profesorado recibe formación, lles ofrece solucións para impartir as súas materias, e o alumnado tamén pode usala e preparar as súas probas de certificación a través dela. É certo que a mí, claro, chamoume moito a atención que ti dis, no, que a digitalización ali en Lituania é algo que están a tomar moi en serio, no? Falaba Manuel Osado, director do CFR, o día que fixemos a reunión previa a viaxe, que hoxe en día Lituania está a ser considerada como a nova Finlandia, non? En termos educativos. Entón, bueno, a verdade é que, pois, personalmente, isto de poder acudir a un país, non? No que a digitalización a toman tan en serio, axudoume moito a abordar un debate que estivemos a ter aquí na miña escola sobre a continuidade dentro do programa de ISGAL, non? Temos, bueno, familias que non teñen moi claro se é beneficioso ou non seguir empregando a tecnoloxía nas aulas, e a verdade é que gracias a esta experiencia e a outra que tiven dentro do programa Observación, pois eu, francamente, estou bastante convencido de que non darlle a tecnoloxía a importancia que merece e incluso deixala de lado dentro do ámbito educativo non é de todo boa idea. Non, quizás tampouco darlle un papel totalmente protagonista, unha combinación, ¿no? Donde poidan convivir todas as formas de ensinar e de aprender, pois estaría fenomenal. Sí. Outra cosa que tamén chamounos a atención foi a rede de centros STEM, verdade? Que teñen montada. Efectivamente, teñen por todo o país, por cidades grandes, pero tamén moitas na zona rural. E organizan moitas obradoiros e actividades tanto para profes como para alumnos. É verdade. Que máis? Tamén nos falaron do programa TestBed. Acordaste? Sí. Que o que fai é poñer en contacto as escolas con empresas que lles poidan dar o que necesitan. Entón, a axencia que fai é de intermediario, non? A través de TestBed fai un análise das necesidades que pode ter un centro, fala cos profesores, e que en vez de gastar cartos así ao chou, pois se centren un pouco no que poden necesitar máis. Fan un análise destas necesidades e o ponen en contacto con unha empresa provedora dese servicio que creen que poden necesitar. Sí, a ver, o tema de TestBed era como... TestBed en castelán creo que é banco de... Bueno, en galego, perdón, é banco de probas, non? Paréceme. Entón,
a mí o que me gustou disto era que non é unha cuestión de que de pronto chega a administración e di, bueno, centros educativos de Lituania, temos esta aplicación, temos este recurso informático, todos tedes que usalo, o precisedes ou non o precisedes, non? Aquí a cuestión é que o que fan as empresas, gracias a TestBed, é deseñar unha ferramenta educativa. Entón, os mestres coñecen, non, esa ferramenta educativa e a toman, digamos, prestada. Non pagan por ela, pero poden usala na aula durante un tempo, 3 meses, 6 meses, o que sexa. Entón, despois de usala, fan como unha especie de avaliación para a empresa que deseñou esa ferramenta. E lle din, mira, está ben, gústanos, ou este aspecto hai que melloralo. Entón, comentábanos o chico que nos falaba de TestBed, que chamábase, como se chamaba? Justas, chamábase Justas. Dicíanos que, claro, que era unha situación de gañar e gañar, non? Porque gañan os centros educativos, porque poden empregar aquelas ferramentas educativas que lles interesa para satisfacer as demandas, os problemas que hai na súa escola, e ao mesmo tempo as empresas tamén gañan porque reciben un feedback real, non, da ferramenta educativa que propuxeron. Pero bueno, despois de Justas, quen falou e quen nos contou? Pois despois de Justas, eu penso que xa falaron os representantes do noso CFR, que contaron un pouco ali da transformación digital en Galicia, intercambiamos, preguntas, comparamos os sistemas, resultou moi interesante. Sempre temos algo que aprender uns de outros, non? Efectivamente. Tamén axuda a valorar o que temos aquí. Efectivamente, sí. Foi un día moi intenso, Foi francamente intenso. É certo que eu tiña a sensación que estábamos ali metidos, non, na Axencia de Educación de Lituania, que ao final, pois é un edificio institucional, e a mí gústame cando vou a un país estranxeiro, pois ter a oportunidade de entrar en edificios que, digamos, non era de esperar que eu entrara, non? Pero claro, cando eu vía que pasaba o día e que levábamos ali, non sei, se chegamos ás 10, pois deron ás 5, ou ás 5:30, ás 6, eu pensaba, miña nai, o sea, estou aquí en Lituania, en Vilna, vou ter tempo de ver algo, porque es que estamos aquí metidos facendo un montón de reunións. Salimos a comer a sopa rosa pouco máis. Sí, é verdade que fomos a almorzar durante a mañá, e fomos tomar, efectivamente, unha sopa rosa tradicional que estaba moi rica, verdade? Estaba moi ben. Eu tomei unha hamburguesa xigante, vamos, exquisita, pareceume do mellor que tomei ali. Menos mal que despois, cando acabamos xa pola tarde, tamén tuvemos tempo de pasear un pouco, efectivamente, este chico... E a verdade é que tuvemos moito tempo, moita sorte con Justas e Vilma chamábase. Justas e Vilma leváronos de paseo por toda a cidade, e ali pois vimos a residencia do presidente, que estaba enfrente do noso hotel. Sí. Que máis? Vimos a catedral, coa plaza que está aquela torre, acordaste? Co campanario. Sí, ao lado estaba a plaza esta de Gediminas, non? Era vimos a igrexa de Santa Ana, que nos falou de Napoleón, que lle encantou e a quería levar para lá. É verdade, que está feita como de ladrillo, non sei se ladrillo é a mellor palabra en galego, pero bueno. Pasamos polo barrio de Uzupis, que nos quedamos coas ganas de velo despois. Efectivamente, o barrio de Uzupis que ten a particularidade de que autoproclamouse República Independente. Que, dicir, é unha proclamación, digamos, un pouco de broma, porque as persoas que viven nese barrio son os artistas, a xente máis bohemia, que, nun momento dado, decidiron crear esa República Independente e formar un exército que creo que a día de hoxe consta de 17 persoas, según do Wikipedia. Non me acordo. Sí. Falamos, pero segundo onde lin, había entre 11 e 17 persoas, vai variando. Pero sí, o caso é que, despois deste paseo, os nosos anfitrións tiñanos preparadas unha actividade cultural moi orixinal, a verdade.
Sí, fomos preparar un dos platos típicos de alí, o cepelini, non? Que é unha masa de pataca rechea de carne. Efectivamente. Vaya despliegue, ali puxemos os mandis, Os guantes. empezamos a licuar a pataca, a amasar a carne, pesala, tal, bueno. Sí, ali non recordo que compañera foi, diría que foi Lucía, colleu, empezou ali a cortar cebola, pam, parecía unha chef profesional, eu estaba perdidísimo, eu dicía, non sei que facer. E atopei unha máquina na que tiraba as patacas e devolvía unha masa, e dixen, esta é a miña. Primeiro ocupou Miguel, o secretario do CFR, e dixenme, queres derretir? E dixen, claro que sí. E estiven aí botando pataca, botando cebola, bueno. Encantoume. Almidón, bueno. Moi ben, estuvo moi ben. De cociñarlo xa non nos encargamos nós. No, afortunadamente non. Efectivamente. E despois xa nos fomos sentar para que nos serviran os nosos cepelinis coutra chea de pratos típicos que... Fame non pasamos, Ese día pedimos moita comida. Bueno, pedíronos moita comida porque Vilma era encargada de pedirnos toda a comida. E estaba todo moi rico. Eu recoñezo que ese día pareceume que toda a gastronomía lituana consistía en algo recho de carne. Estaba como, bueno, isto que? Pois isto é pataca recha de carne. Isto que? Non sei que era. Empanadilla recha de carne. Bueno, está moi rico. Pero estaba cheo que non podía máis. Non, pero non era unha cuestión de estar farto dese tipo de comida. Non, é que non me entraba nada máis no corpo. A ver, eu como un xabarín, O sea, hai que esforzarse para que eu diga non podo máis. Para tomar unha Coca-Cola despois. Efectivamente, porque a tertulia alongouse bastante, e a iso das 10 ou así, non? Decidimos que marchábamos xa. Sí, algún pa a cama directamente. Algúns sí, pero houbo algúns rezagados para que decidimos tomar unha Coca-Coliña por ali, por a zona de Vilna. E era luns e había unha marcha tremenda. O sea, eu alucinaba, os sitios eran super guais, había moita xente na rúa, ten unha vida nocturna Vilna que, de verdade, é moi recomendable visitar, non? Máis alá de actividades formativas como esta na que nos participamos, e, por suposto, claro, non nos animamos a trasnochar, porque ao día seguinte tiñamos que madrugar. Que volver a empezar, claro. Efectivamente. Bueno, imos rematar este episodio, que te parece? O primeiro podcast, ni tan mal, non? O primeiro episodio deste podcast, efectivamente. Teño a obriga de recordar que o objetivo deste podcast é difundir o fluxo de mobilidades a Vilna, capital de Lituania, en abril de 2024. Este fluxo foi organizado polo CFR de Ferrol no marco da acreditación escolar KA120-SCH, baixo a temática Digital Transformation of Education in Lithuania. Pois no próximo episodio xa falaremos de como acabaches un pouquiño namorado dun condutor de Uber que tuvemos aí, acordaste? Acórdome. Lituano. Acórdome perfectamente. O noso Lucas. Non vos lo podedes perder. De iso falaremos no próximo capítulo. Moitísimas gracias por escoitar. Un saúdo.